Consumo o tempo dentro do eu, conformando o cárcere do meu propio ánimo, elaborando listas de preguntas sobre a lonxitude do verso, sobre o corpo, sobre a terra, sobre as formas que me conducen, sobre os lugares que vexo, que imaxino, sobre a condución, sobre a velocidade, sobre a compaña, acompaña, acompaña, matices desdebuxados do eu, os obxectos, as ideas, infinito e eternidade nun único corpo, o meu corpo. O alén, se non parte de min, non existe, se non se constrúe a partir da miña silueta, carece de forma, de sentido, se non lle outorgo un significado, participo da miña propia incomprensión, o eu que son ti, que son eu. A ausencia de fórmulas conduce á transformación dunha gota de auga suspendida no aire, sen gravidade. Se non son, cando non son, deveño silencio, e o espacio, a ausencia de muros consúmeme, busco o camiño que non elixín, precipítome sobre a morea de papeis que conforman a historia do eu, ficcionado. Non hai volta atrás. A historia non se reescribe se non é por medio dun novo comezo. Sopro sobre as páxinas converténdome en brisa e recollo do chan só un papel en branco. Eu son se me escribo, unha e outra vez, sobre a mesma páxina reutilizada. O camiño é esta pescuda, a exclusión, a irrecoñecible recompensa. Desexaría ser cando me falas, e non só cando me faltas.